Neutank, NTM 205, gomitas en almidón, liña de depósito de doces de gelatina é económica e práctica. Esta liña de produción pode producir doces de xelatina ou gelatina á base de pectina. Tamén pode producir doces de marmelada de 3 dimensións. Tamén están dispoñibles caramelos de xelea macizos, a raias, en capas e cheos centrais. En comparación cos plantas de magnate de amidón. As gomas en almidón que depositan a liña non só aforran tempo, traballo e espazo. Máis hixiénico. Pero tamén reduce o custo de produción do proceso de fabricación de gomas. Tamén se inclúe mediante moldes de metal, caucho de silicona ou plástico. A liña de produción está composta por un sistema de cocción por xelea por lotes. Sistema de dosificación e mestura de sabor, cor e ácido. Depositante de caramelos de propósito múltiple. Túnel de refrigeración, máquina de recubrimento de azucre ou revestidor de aceite. Ofrecemos solucións de 150 a 600 kg de solucións. Agardamos a súa consulta.